Bo día, o meu nome é Lara e tamén pertenzo ao equipo da radio. Estivemos pensando como explicar dun xeito racional e directo o positivo da interacción intercultural do ser humano e atopamos a solución o pasado martes. Tivemos o prazer de ter un faladoiro moi especial co neurocientífico Xurxo Mariño e pedímoslle que nos axudara a comprender unha idea fundamental, o papel clave que xogan as relacións humanas na construcción da nosa mente. Nun mundo onde moitas veces buscamos semellanza e afinidade, esquecemos que precisamente na diferenza onde máis aprendemos. A mente non se forma illada, senón que medra e se enriquece gracias á interacción con outras persoas, especialmente aquelas que pensan, senten ou viven de maneira distinta a nós. Acompañádenos nesta reflexión que nos convida a abrirnos ao diálogo, á diversidade e ao poder transformación das conexións humanas. Dentro vídeo. Ola, son Xurxo Mariño e dedícome a estudar o cerebro e a mente. Síntome moi honrado de poder dicirvos hoxe unhas palabras na vosa celebración intercultural. Hoxe que ademais estades na compaña dun maravilloso feixe de artistas, e entre eles o meu querido amigo Rui, que canta a carón das baleas. Un bico moi forte, Rui. Mirade, as persoas que estudamos o cerebro estamos moi interesadas en comprender como emerxe o eu, a mente, esa sensación que temos de que existimos. E agora sabemos algo moi importante, é que para que emerxa o eu é esencial a colaboración de outros seres humanos. Desta maneira, pois aprendemos a pensar, porque aprendemos unha ou máis dunha lingua, e aprendemos a interaccionar socialmente. Cada un de nós é, polo tanto, o resultado da interacción coas persoas que nos rodean. Os 86.000 millóns de neuronas que tedes na vosa cabeza non producirían mente se non fose grazas á colaboración de outras cabezas. Pero, ademais, canto máis variada, canto máis diversa sexa esta interacción, máis completa, máis poderosa vai ser a mente resultante. Así que vos sodes unhas persoas afortunadas neste IES do Milladoiro porque estades a construir a vosa mente nun entorno diverso, nun entorno complexo. Así que moitos parabéns. Que teñades unha estupenda celebración intercultural. Moitos bicos.